Na penúltima xornada o folclore do mundo encheu de músicas e danzas as rúas ourensás. Ás 10:30, 6 agrupacións artísticas iniciaban un vistoso e sonoro desfile ata a Praza Maior, onde os agardaba un público ávido de poder gozar coa diversidade do folclore do mundo. O desfile ia encabezado polos ritmos do grupo de Senegal, seguido de Armenia, das danzas de Taiwán, dos traxes únicos de Ecuador, dos 35 membros da agrupación serbia e estivo pechado polo folclore mexicano. Unha vez feita a entrada na Praza Maior, os grupos foron subindo ao escenario para amosar as súas danzas e músicas. Un ano máis, todos os participantes, uns 170 artistas, demostraron nas súas actuacións o gran nivel dos repertorios que levaron ata 16 escenarios diferentes, o que confirma que se trata de grupos cun destacado recoñecemento internacional polo seu interesante traballo. A calidade organizativa das xornadas é o motivo polo que este festival é, desde o ano 1999, membro activo de pleno dereito da Confederación Internacional de Organizadores de Festivais Folclóricos, unha organización dependente da UNESCO que garante a presenza de grupos de recoñecido prestixio mundial.